O día 3 de decembro celébrase o Día Internacional das Persoas Discapacitadas, un día para poñer de manifesto a loita pola igualdade de oportunidades para este colectivo. O Concello de Ribadumia sumouse a esta celebración e organizou unha actividade para concienciar a súa veciñanza. O que buscamos é a igualdade de oportunidades para, precisamente para todas estas persoas con unha certa discapacidade física, unha certa discapacidade mental, e merece unha atención extraordinaria e, polo tanto, o Concello de Ribadumia se suma a este tipo de organización ou a este tipo de poñer encima da mesa ou que a sociedade que perciba, que debemos de traballar precisamente para sumar esforzos e poder mellorar, digamos, esta situación. O Concello creou a campaña Diferentemente Iguais, unidos polos soños, a miña vocación profesional. O proxecto foi creado por Jennifer Paz, unha traballadora nova no Concello que non dubidou en ir máis alá dun programa tradicional. A campaña está enfocada a concienciar a poboación e invitalos a un encontro no que coñecer persoalmente as persoas deste colectivo. Yo puedo informar, pero no quiero que se quede ahí. Hay muchas más información que pueden transmitir estas personas, entonces queremos que se haga ese encuentro, ¿no? Que consigamos hacer un encuentro con personas con discapacidad o que se participen en las asociaciones que trabajan y que ayudan a este colectivo. A campaña conta 8 historias de diferentes persoas discapacitadas. Son gente como nosotros, un poco ahí el nombre de la campaña. Realmente se tachan como personas diferentes, cuando quién no es diferente, ¿no? Todos realmente tenemos nuestras diferencias y tienen el derecho y la misma oportunidad que tenemos nosotros de poder formarse, de poder emplearse y de poder conseguir una vida plena como todos y todas. No programa colaboraron as asociacións Bata Vila García e Esperanza Salnés. Dende o Concello resaltaron a gran participación da veciñanza para axudar a que a igualdade este un pouquiño máis cerca.